Meu amor é mariñeiro. Dende mediados do século XX, o patrimonio marítimo de Galicia entra nunha profunda crise de deterioración e perda, tanto de elementos materiais como inmateriais. A universalización da motorización primeiro e o posterior uso de novos materiais para a construcción dos barcos provocan unha acelerada diminución e mesmo desaparición das embarcacións tradicionais en madeira. Un referente fundamental para Galicia no ámbito da posta en valor do patrimonio marítimo foi o movemento asociativo bretón e a celebración da primeira Fête Maritime de Douarnenez en 1986, antecedente do encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Non se pode encadear. No ano 1991, alumnos da Escola Taller Aixola de Marín descobren no areal de Caldebarcos, no concello de Carnota, os restos da derradeira lancha xeiteira de Galicia, a Marina. A aparición do pecio da Marina fixo posible construir unha réplica e así evitar a desaparición dunha das tipoloxías máis senlleiras de Galicia, un exemplo pioneiro da recuperación dunha embarcación desaparecida. A nova Marina foi construída na Escola Taller Aixola de Marín. A botadura da nova Marina en 1993 foi un dos fitos que propiciaron o nacemento do movemento pola recuperación do patrimonio marítimo e fluvial galego. Co primeiro encontro de embarcacións tradicionais de Galicia, celebrado en Ribeira en 1993, iníciase unha andaina ininterrompida que se acabará convertendo na gran festa da cultura marítima de Galicia. No marco do primeiro encontro en Ribeira, decídese crear a Federación Galega pola Cultura Marítima, a que axiña se unirán asociacións do norte de Portugal, que logo sería tamén fluvial, actualmente tamén Culturmar. A Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar, naceu co obxectivo de recuperar, preservar e poñer en valor o patrimonio marítimo material e inmaterial, e todo este potencial cultural, os barcos e toda a cultura mariñeira arredor deles, poñelo en uso e difundilo entre a cidadanía. Unha travesía de 25 anos chea de actividade, publicacións, exposicións, obradoiros de carpintería, escolas e cursos de navegación, mostras de oficios mariñeiros, xuntanzas e regatas de embarcacións. Culturmar aglutina preto de medio cento de asociacións, galegas e portuguesas, co afán de loitar todos xuntos polo patrimonio do mar e dos ríos. Un gran movemento de voluntariado altruísta. Hoxe Galicia conta cunha flota tradicional no seo de Culturmar, preto de 20 tipoloxías distintas de embarcacións tradicionais. O patrimonio flotante máis rico de Europa. Froito deste traballo, Galicia foi recoñecida por diversas entidades polo valor do seu patrimonio marítimo e fluvial. Foi convidada de honra no Festival Marítimo de Brest en 2008.
tamén foi convidada no Festival Marítimo de Pasaia en Euskadi no 2018 e tamén como integrante da European Maritime Heritage. Decote, delegación doutras culturas marítimas, achéganse a vivir connosco o encontro. Durante estes 25 anos foi fundamental a colaboración coas institucións galegas, especialmente Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos. Esta colaboración ponse de manifesto de xeito particular na celebración dos encontros de embarcacións tradicionais. Sen duda, a gran cita de todos os amantes da cultura marítima e fluvial de Galicia. Atrás quedan xa 13 edicións, bienais e itinerantes ininterrompidas, da maior concentración de embarcacións tradicionais da península. Unha mostra senlleira do patrimonio recuperado nestes 25 anos. Non se pode entender o labor de preservación do noso patrimonio marítimo fluvial se non é en sintonía coa sociedade. Como así o demostra a colaboración con diversas entidades de defensa, da carpintería de Ribeira ou dos oficios mariñeiros tradicionais, como os cesteiros ou as redeiras. Culturmar mantén ademais unha clara vocación social. No encontro teñen grande importancia iniciativas como o Encontro Infantil, que representa en moitos casos o inicio ao nautismo e ao coñecemento do patrimonio. No encontro existen actividades con e para as persoas con disfuncións físicas e psíquicas. Un dos retos de futuro pasa porque o patrimonio marítimo e fluvial estea ao servicio da sociedade, e así está concibido Mar de Velas, proxecto de cooperación dos GALP que ten como obxectivo a creación dunha rede de mariñas tradicionais que sirva de expresión viva do patrimonio marítimo, xunto cun programa de navegación en embarcacións tradicionais. Culturmar, xunto con todos os colectivos e persoas que a integran, segue avante co seu labor ilusionante. Culturmar foi recoñecida co Premio da Cultura Galega 2015, na modalidade de Patrimonio. O seguinte fito será chantado no 14º Encontro de Embarcacións Tradicionais, que se celebrará na Vila da Guarda en xullo de 2019, para celebrarmos o patrimonio común galego-portugués, o do Miño e o do Atlántico.